Ribeira proíbe a violencia machista coa nova campaña de concienciación do 25 de novembro. O Concello ribeirense organizará xunto co CIM e coa Asociación Acreva diferentes actividades para luitar contra esta violencia. Ribeira presenta os actos de conmemoración do Día Internacional contra a Violencia de Xénero que se levarán a cabo o 25 de novembro. Os eventos organizados incluen un amplo abano de actividades. Na propia data celebrarase un acto institucional onde se lerá o manifesto institucional da FEGAMP en colaboración cos colexios. A continuación, os escolares colgarán unha oliveira natural na Praza de España cos nomes das mulleres asasinadas a mans da violencia de xénero en España dende o 25 de novembro do 2023. Na Praza de España, que é onde se vai a desenvolver o acto do día 25, virán, como digo, alumnado de secundaria, de todo Ribeira, e teñen repartido pois, os nomes das vítimas deste ano, dende, como decíamos, do 25 de novembro do ano pasado, e se van a plasmar en unha folla e se van a colgar en ese olivo que estará na plaza central. Crujeiras afirmou que se está incidindo na liña de formación, de sensibilización e de comunicación á xente nova para crear xente de futuro máis conciencia que a igualdade e respectuosa cos dereitos fundamentais. Entre as actividades haberá un contacontos online dirixido á etapa de primaria a partir de 3 anos e outro presencial dirixido a primeiro da ESO. Como cada ano, Ribeira adírese ás campañas institucionais e a do propio Concello pide o apoio dos establecementos da vila. A representación é algo como moi sinxelo, pero que moi ilustrativo, non? Ribeira está en contra de todas as violencias de xénero e, por tanto, proíbe todas as violencias machistas. Entón, pois algo tan sinxelo como eso, con unha señal que todo o mundo entende. A través desta campaña, queremos pedir a colaboración de todos os establecementos de Ribeira, tanto comercios como hostelería, pois para que se adhieran á campaña, lles facilitaremos uns vinilos, uns círculos, ca prohibición, na que mostramos o compromiso de Ribeira en contra das violencias machistas. A Asociación Acreva tamén participará na data organizando unha mesa redonda co título Diagnóstico psiquiátrico e violencia de xénero que se celebrará o 27 de novembro no Centro Cultural Lustres Rivas. A idea da Asociación Acreva de facer esta mesa redonda é crear un espazo de reflexión sobre a situación que viven as mulleres que teñen un diagnóstico psiquiátrico e que sufren violencia de xénero e que en algunhas ocasións tivemos que acompañar. Queremos falar sobre as dificultades que atopan na resposta a nivel profesional e nas súas redes de vida cando o seu relato perde credibilidade polo feito de ter este diagnóstico, sumado evidentemente á discriminación polo feito de ser muller. Tamén buscamos poñer sobre a mesa propostas de mellora nos diferentes ámbitos profesionais que participan e ver como se pode dar unha resposta axeitada á complexidade destas situacións. A mesa vai estar moderada por Isabel Fernández, traballadora social do Centro de Saúde e secretaria da Asociación Acreva, e van participar 4 profesionais de diferentes ámbitos. A concelleira de Igualdade salientou a labor do CIM e da Asociación Acreva a hora de participar na programación do día, ao tempo que incidiu en que a violencia de xénero non se lle combate só o 25 de novembro. Este día é para concienciar a población, para recordar a todas estas vítimas da violencia de xénero e que non é só o día 25 de novembro cando hai que loitar contra ela, sino que temos que loitar todos os días do ano.